Eu creo que se nalgún pleno o Grupo Común da Esquerda cumple o seu papel, porque nos ten elexido a ciudadanía, é neste pleno. Porque neste pleno nos imos ser directamente a voz das persoas que se mobilizan no noso país, que se están mobilizando no noso país na defensa dos seus dereitos, dos seus intereses e na construcción dun país no que nos acreditamos. Presentamos unha proposición non de lei para combatir a plaga das casas de apostas nos barrios do noso país. Vamos poñer voz ás persoas que en Coruña e que en Vigo e en outros lugares do noso país se movilizaron contra esa plaga ludópata que ameaza a saúde psíquica de moitas persoas, especialmente as persoas novas. Aínda non o podemos prohibir, que é o que nos gustaría facer, prohibir as casas de apostas que están inzando as rúas do noso país, pero presentamos unha lei para limitar na medida do posible ese dano que se está facendo aos 10.000, vou dar a cifra, 10.000 persoas novas que están enganchadas nos xogos. Nese sentido, presentamos unha lei que pretende limitar a capacidade das empresas, das grandes empresas internacionais que explotan ao noso país. Nese sentido, presentamos unha lei que ten medidas de prohibición da publicidade, igual que se fixo co tabaco ou co alcohol, e que establece restriccións de distancia sobre colexios, institutos e outras zonas onde están as persoas novas. Neste pleno vamos darlle a voz ás e aos pensionistas do noso país. Hoxe, sabedes, Lemata en Madrid, unha movilización de pensionistas de todo o Estado defendendo un sistema público de pensións que garanta a vida das persoas que pola súa idade xa non poden traballar. Necesitamos garantir o sistema, que sexa público, e necesitamos tamén protexer as persoas. Nesa medida, a defensa que nos compartimos de que por lei se garanta que a revalorización das pensións que se realiza cada ano sexa de acordo co IPC. Por certo, un IPC que non teña trampas, como este que vai utilizar o Goberno este ano, no que van subir as pensións para o ano 2020 o 0,9%. Xa se sabe a cifra antes de que le mate o ano. Por lo tanto, defensa dun revalorización das pensións según o IPC real para que as pensionistas non perdan poder adquisitivo. Somos a voz dos traballadores e das traballadoras do telemarketing e nomeadamente hoxe das persoas que na contorna de ERDE, esa fermosa empresa galega construída cos cartos públicos, construída cas caixas de aforros, hoxe emigra emigrou a súa propiedade cara a outros sitios e empeza un proceso de desmantelamento que afecta ás empresas que traballan na súa contorna, especialmente as que teñen que ver co telemarketing. E damos a voz a un colectivo moi importante e pouco coñecido, é as persoas que traballan nas residencias de maiores. Nas residencias de maiores deste país se está vivindo un drama laboral, polas condicións de traballo destas mulleres, porque no 95% son mulleres, e un drama para as persoas que están ingresadas nestas residencias. Os índices de siniestralidade laboral máis elevado no personal público se producen nas residencias de maiores. Pouca xente con condicións de traballo negativas que fan que a atención das persoas maiores non se corresponda co que unha sociedade lles debe. E rematamos ca pregunta ao presidente, que ten que ver co seu papel diante dos graves problemas económicos e industriais que ten o noso país. Vou dicilo con claridade. Feijóo ten razón cando lle achaca culpa ao Goberno central de non facer o que ten que facer para defender o noso tecido productivo. Claro que ten razón. Pero Feijóo, además de ser portavoz do Partido Popular, tamén é o presidente de Galicia. E o presidente dun país ten que denunciar as agresións que dende fora veñen ao seu país, pero tamén ten que dar as propostas, as alternativas, as solucións que el propón como gobernante dun orzamento de máis de 10.000 millóns de euros e con competencias plenas
en políticas industriales e políticas de emprego a esos problemas. Onte estaban encerrados os compañeiros das auxiliares de Endesa en As Pontes na Delegación de Traballo de Coruña. Mañán van a unha folga xeral en As Pontes e unha movilización en Madrid dos camioneiros e do resto de persoas. Claro que hai que exixirlle ao Goberno Central solucións para Endesa, pero ao mesmo tempo a Xunta de Galicia non se pode poñer de perfil, ten que aportar as propostas, as solucións, as medidas para combatir a desertización industrial que afecta, que ameaza a esa importante área do noso territorio. Sintetizo para esgotar os 5 minutos. O Grupo Común da Esquerda se considera a voz das persoas que se mobilizan no noso país na defensa dos seus dereitos e na defensa dun país mellor. Esas persoas son os xóvenes que sufren esa lacra do xogo, son os pensionistas e as pensionistas que defenden un modelo xusto de futuro, son os traballadores e as traballadoras do telemarketing que sufren deslocalización e precariedade, son as mulleres que traballan nas residencias de maiores que dependen da Xunta de Galicia defendendo as súas condicións de traballo, pero tamén a mellora do benestar, e somos a voz da clase traballadora que neste país se está mobilizando no naval e na enerxía, en Poligal e en Isobat, por defender o máis preciado que ten unha persoa traballadora, que é o seu posto de traballo. Esa é a esencia do que o Grupo Común da Esquerda vai levar ao pleno da próxima semana. Como xornalistas nos mobilizades, pois non temos nada para vos. Hoxe o Partido Popular vetou dúas comparecencias, a do Consello de Sanidade e a de Conselleira de Política Social, para falar das residencias de maiores. Temos un goberno que se esconde, un goberno que se nega a dar explicacións, un goberno cobarde que non é quen de explicar desgracias como a deste doente de Dozón. Eu creo que é un goberno indigno nese sentido, non? Cando un país lle surde algo tan importante como eso, e que unha persoa morra sin poder ser atendida polos servicios sanitarios, o primeiro que debía ter interés en comparecer no Parlamento para explicar por que sucede eso é o conselleiro. O raro nun sistema democrático é que a oposición teña que pedir a comparecencia. O normal é que ante unha situación como esa o conselleiro sexa quen veña a explicar el por vontade propia cales son as razóns que o explican. A nos parecenos indigno a negativa a comparecer para explicar este drama que afecta unha vez máis a sanidade pública do noso país, e tamén denunciamos que a Conselleira de Política Social negouse a comparecer para falar a petición dos grupos da oposición, a falar das residencias de maiores.